A ambición metaleira chamase Afonic. Esta banda viguesa chegou ata as pantallas da televisión brasileira e Miraxes non podía ser menos. Apuntan alto, os seus vídeos están realizados por Jorge Coira e van sacar agora disco novo. Algo terá esta banda para convencer a xente tan solvente. Resulta que os vigueses Afonic son coñecidos por Latinoamérica e incluso se emitiu o seu videoclip na MTV do Brasil, porque o cantante dunha banda de metal famosa dali é fan deles. Cada vez que lle deixan, promociona Afonic. Polo de agora aínda non lles compensa económicamente pensar en concertos transoceánicos. Co primeiro disco, Silence, tocaron por Galicia. Co segundo, Foolproof, pola península. Tempo ao tempo. Eu penso que para toda cosa que fagas na vida debe ser un pelín ambicioso sen caer na gilipollez. Entón, hombre, eu penso que ter un peliño de ambición tampouco é malo. Bueno, o único que pode levarche a mellor é o que decíamos antes, non? Aspirar ao 200, conseguir un 95. Os seus dous videoclips están firmados polo realizador Jorge Coira. Un envoltorio de luxo para un grupo que pule os temas como diamantes. Somos, como decía Alex, bastante perfeccionistas, xa desde o tema do son, das guitarras, do baixo, batería, de intentar tamén que non sone, sabe, dende o ensayo, que non sone a algo que xa se escoitou. Cando sale un tema da Afonic do local de ensayo, pasou por unha criba, pero absoluta. Para mí a grabación é como un descubrimento de detalles, non? De cosas novas que lle dan outra dimensión aos temas. Afonic veñen de gravar 3 temas en castelán, un pequeno adianto do seu disco vindeiro. Mentres non chega, escoitamos Hugo Box, unha canción frenética sobre a fama, as modas e a xente que busca respostas na televisión. Eles están fora da caixa de Hugo. Estaremos nós dentro.